de unha megaconstrución que marcou un antes e un despois na cidade de Vigo e nas vilas veciñas. No seu momento presumiu de ser a ponte atirantada e iluminada máis grande do mundo. Unha obra sen precedentes na nosa terra que rachou coas normas establecidas grazas ao seu deseño e materiais. E que ademais está no medio dunha ría repleta de lendas e historias dignas de Hollywood. Que non, que isto de película non ten nada. Todas as historias, aventuras, batallas, suores que ides veroxe no Desmontando Galicia son absolutamente reais. Logo estamos nós, que tocaremos moito para poñer, quitar, subir, baixar, abrir e pechar. Por que a ponte aquí? Por que así? A que nunca se vos ocurriu pensar como era desde aquí? Rande une vidas e vilas. Tócanos hoxe levantar e descubrir todos os seus segredos. Está claro do que falamos, non? Pois sí. Os en Desmontando Galicia imos desmontar a ponte de Rande. A protagonista de Desmontando Galicia é a Ponte de Rande, un monumento da enxeñería que xa está plenamente integrado na paisaxe da Ría de Vigo. E, como sempre, a primeira pregunta que imos plantexar hoxe sobre este lugar virá directamente dunha veciña daqui. Imos aló. Cristina, que recordos tes da Ponte de Rande? Bueno, recordo que a Ponte de Rande, cando empecé a poner os postes e todo, eu era pequena e era impresionante, nos chamaba moito a atención. Dicía, carai, cando que este... novidade, non? Claro, cando este hecho, cando este terminado, carai. E recordo que un domingo moi chovía moitísimo, ¿sí? Eu era pequena, estaba no salón, veíamos desde Vía Norte que chegaban os coches e chegaron os meus tíos, chovía moito. Porque no Faro de Vigo regalaban o cupón para que pasara a xente gratis. E era unha novedade. Entonces, por exemplo, a xente venía o domingo pues, a presentar para estrenar el puente de Rande. Claro. Era increíble. ¿Y qué curiosidad tes? ¿Cuál era tu pregunta? Pues, ¿cómo le repercutió esto a los vecinos de la zona? A xente aquí que vivía, claro, ¿no? Claro, a construcción sí, da ponte sí, de Rande. Sí. Pues ahora tócanos a nos traballar. Imos buscar vamos. A resposta vamos allá, ideal. Vamos ideal, sí. Pero haberá que achegarse a ponte, ¿no? Alicia. Para entender mellor o que supuxo a construción da Ponte de Rande, é preciso que saibamos algo sobre o lugar onde se ergueu. Entón, a miña primeira pregunta ten que ser que ten de especial a Ría de Vigo? A Ría de Vigo, ou igual que outras rías, das rías baixas, sobre todo, ten forma de funil, como pode ser tamén a Ría de Pontevedra ou a de Muros Noia. Despois ten toda unha ensenada, que é a ensenada de San Simón, que está separada do resto da ría polo estreito de Rande e é, digamos, esa singularidade a que fai máis extensa. É a máis longa de todas as rías, dende a desembocadura do Verdugo hasta a boca sur da ría hai 33 km. Case 34 km. Para ser exactos, teríamos que camiñar para vela nacer e logo fundirse no Atlántico. É a ría máis longa, que non a máis grande que aí gaña a Rousa. É de ancho 15 km na boca, entre Cabo Silleiro e Cabo Home. Para que vos fagades unha idea, imos traer de visita algo grande. Manhattan, Nova York. E... E ocuparía só a metade da ría. Cales son as fortalezas desta ría? Fortaleza é, por unha parte, o afloramento de augas profundas, ricas en nutrientes, que permiten unha
productividade primaria importante e, polo tanto, favorecen a existencia de pesca e de marisqueo. As correntes de auga na ría de Vigo como son? Teñen unha circulación que se caracteriza porque entra en auga salgada, polo tanto, auga máis pesada, máis densa e fría polo fondo, ¿sí?, e sae en superficie auga máis endulzada e máis temperada. E, ademais, no caso da ría de Vigo, pola forma que ten na boca, esa auga salgada penetra, sobre todo, pola boca sur da ría, entre Cabo Silleiro e as Cíes, onde a profundidade é como de 60 metros, mentras que na boca norte, que a profundidade non pasa dos 20, é máis proclive a saída de auga. Sería o mesmo se non estivesen aí as Illas Cíes? Non. Dende logo, as Illas Cíes teñen un efecto protector moi importante. Teño por aquí a Serra Grande para partir a boca da ría por aquí, polas Cíes. E así vedelo máis claro. A dereita da tele tedes a boca sur da ría, máis profunda. Por aí é onde entran as augas máis frías e veñen cargadiñas de nutrientes. No seu camiño pola ría vanse mesturando con auga doce, da chuvia e dos ríos, e a saída atópana xa máis quente. E volta a comezar o proceso. Permite tamén pois un desenvolvemento portuario importante e sirve de fondeadeiro cando hai temporais, por exemplo. Ademais, como porto, ten unha singularidade e é que a ría de Vigo permite un porto de, digamos, de con entrada de barcos de grande calado sen necesidade, sí, de facer pois uns dragados importantes como habería que facer ao mellor noutros sector, noutros lugares. Aí están, tranquiliños os barcos cando xusto detrás das illas hai temporal e ondas de 6 ou 7 metros. O parking do mal tempo das Cíes. Que se non estivesen aí, imaginade. As illas son un frontón perfecto contra ondas e correntes que terían paso aberto á ría. E complicaría, mesmo impediría moitos días ao ano, está de lo vendo a entrada segura no porto de grandes embarcacións. Logo, se pode dicir que é unha ría amable para a actividade humana? Todo o litoral galego é amable para a actividade humana, sí, en especial as rías. Ademais, sempre os sectores litorais, digamos, son máis mornos, máis tépedos, a temperatura está sempre, digamos, moderada pola presenza da auga do mar. Se comparamos con outra ría en Funil semellante, como é a de Muros Noia, sí, vemos que pois, é máis enerxética, hai máis oleaxe. E, por exemplo, pois ten menos bateas, porque as bateas, claro, sufren precisamente necesitan o efecto da enerxía, precisan certa protección. Non? Contámolas. Chegaríamos ata algo máis de 500 bateas na ría, na metade máis ou menos do ranking galego. E aparte das correntes de auga e dos ventos, ao construir unha obra como esta, hai que ter en conta, supoño, o solo, o, sí, o chan onde se fai esta obra. Como é aquí? No iso central, que son as maiores profundidades, sí, aí habería fangos, con contido tamén en materia orgánica. Despois, a ambos lados dese iso de fangos, habería areas e gravas. No caso, por exemplo, da Ponte de Rande, pode servir de exemplo para ter unha idea de como pode condicionar. Estamos falando de que a distancia entre ambas beiras son duns 650 metros. O fondo da ría atópase a 25 metros. Por debaixo desos 25 metros, no centro hai 15 metros de sedimento. Primeiro fangos e despois outros materiais máis grosos, gravas, sí, ou areas. Se é que quixeran poñer unha estructura aí contra o basamento, terían que facer ese dragado de 15, claro, metros. O sea, xa que pode ser máis doado igual poñer un pilar sobre unha rocha que no medio da ría sobre o fango, non? Por suposto. Podes, Alicia, deixarme un segundo? A ver, axúdademe a levar a auga. Aí poderíamos correr ata Cangas. Ou non, porque camiñar sobre lodos é difícil. A ría é un espazo vivo e moito no que nela cae acaba sendo lodo. O que vendo ríos, os recheos, a actividade marisqueira, todo sumado fai que en algunhas zonas teñades ata 20 metros acumulados deses materiais. Que, ollo, non teñen por que ser malos. En que afecta isto a hora de traballar? Bueno, sobre todo a hora de ter que ubicar unha estrutura que teña que chegar ao basamento, que teña que chegar ao fondo da ría, pois, evidentemente, a potencia de todos eses sedimentos vai a afectar
a obra vai a condicionala, vai a encarecer lóxicamente, porque vai haber que facer delagados, claro. E vai tamén ao mellor a incrementar o impacto, vais a incrementar o impacto ambiental. Vos podedes ver os piares sobre as augas, pero se vaciamos, aquí tedes o que hai por baixo da auga. Pero imos levar a ponte deixando ese oco. Por aí entraron os piares ata a rocha. Para facelo tiveron que drenar, sacar de aí os lodos e facerlle espazo ás caixas de formigón. Abride un pouco máis. 15 metros de diferentes materiais antes de poder pousar os piares no fondo da ría. Pero para garantir a estabilidade da ponte, había que chegar ben ao fondo. Veña, auga, que seguimos. Gonzalo, a ponte de Rande construíuse nos anos 70 e dende aquela moitas cousas cambiaron. A ría é unha excepción. Non, hubo algúns cambios, aínda que non foron drásticos, non foron especialmente acusados. Sí. Hubo unha serie de recheos que reduciron a superficie da ría en 4 km cuadrados. 4 km? De 182 a 178 km cuadrados foi a reducción. Quitarlle 4 km cuadrados ao mar pode parecer pouco así en número, pero é case un 3% do tamaño original da ría. Se o levamos todo, habería máis mar, que ademais estaría un chisco case nada máis baixo do actual. Por outra parte, hubo con seguridade unha serie de cambios nos fondos. Sabemos por outras rías que hai unha serie de aportes de fangos producidos sobre todo polos polígonos de bateas. É certo que a ría de Vigo non é unha ría con tantas bateas como pode ser a de Arousa, pero hubo algunhas achegas de fangos ao fondo. Eses aportes. Imaginadevos unha bañeira. Que vos metedes dentro. Que pasa? Que sube auga, o nivel freático. Pois a ría é unha inmensa bañeira e vos seríades os lodos, arrastres, sedimentos e restos de actividade marisqueira. José Luis, vimos de falar cunha veciña de aquí que ten unha curiosidade. Quere saber como cambiou a vida da xente desta zona a partir da construcción da Ponte de Rande. A xente, en principio, tiña as súas inquedanzas porque pensaba que aquilo podería transformar un pouco a súa vida diaria. Evidentemente, é unha maneira de transporte que era nova, que cambiou a vida, por suposto que sí que cambiou a vida, sobre todo na mobilidade das persoas. Vaya, se cambiou. Imos levar a ponte, para que os humanos en memoria saiban como se facía, ai non tanto, cando estes 600 metros entre Moaña e Redondela non se podían cruzar en coche. Desde Pontevedra, por exemplo, tardase aínda hoxe uns 45 minutos en coche, se non collemos e pagamos a Ponte de Rande. E canto se construiu a Ponte de Rande? A Ponte de Rande empezase a construir, de feito, no ano 73, 74, ábrese no 81, e modificou, de feito, a vida das persoas, pero non só das persoas, dos centros de producción, incluso, pois, eu diría que afectou moitísimo tamén a aspectos que hoxe en día xa se esqueceron. Por exemplo, o precio da vivenda, o precio do sol, reduce costes, fai moito máis, digamos, eficiente todo o que é o sistema. Todas estas infraestructuras o que fan, pois, é modificar, evidentemente, as condicións de distribución, fundamentalmente. Non tanto as de producción, porque xa depende de como se produce e da tecnoloxía que se emplea, pero sí mellora moitísimo o acceso aos mercados e, polo tanto, deberá redundar, pois, nun maior benestar da xente. Pode axudar unha ponte a que medre a poboación? Para isto, o mellor é tirar de datos. E hai un que fala por si só. Desde máis menos 1970 ata hoxe, en Vigo vive un 50% máis de xente. O boom de habitantes non ten semellanzas no noso país. E tendo en conta que foi a finais dos 70 cando se fixo a ponte, semella claro que a mellora da mobilidade e con ela da industria tiraron moito para que moitos decidiran vir e quedar aquí.
O medio de transporte máis habitual era o coche, pero tamén estaba o barco. Pero sí, ese é un o problema. Final o coche era o que máis se collía, non? Ese é un tema do que a miúdo non se fala, eu penso que é moi importante. Bota de contas. Este ano a media é de case 60.000 coches ao día, con picos nos días fortes do verán de case 70.000. Os coches que van e veñen son o mellor termómetro de como están as carteiras dos conductores. Cando a economía funciona, dispárase o tráfico. E se hai que aforrar, o coche queda máis na casa. E a Ponte de Rande, que impacto tivo nas vilas veciñas? Impactos a todos os niveles. Sí. Eu dicía antes o da vivenda. De momento que se abre Rande, moita xente que vivía en Vigo preferiu ir a vivir ao norte mirando para o sul. É lógico, porque a máis as traias do Morrazo son todas moi bonitas, son todas fermosas. Miran para o sur, son moito máis quentes que as do outro, que as da outra beira, e, polo tanto, pois, houve unha especie de incremento de demanda. Credes que vos lo confirme? Non hai nada como poder viaxar ao pasado con certa facilidade. Aí a tedes, a ría de Vigo antes da Ponte de Rande é a mesma imaxe hoxe en día. Vidas e riqueza que se reparten entre as dúas beiras. Hoxe, a tiro de ponte. Agora que xa entramos en materia, imos descubrir como se fixo a Ponte de Rande. Un proxecto que no seu momento foi toda unha proeza. E imola facer da man dunha persoa que xogou un papel clave na súa construcción. Un anfitrión de luxo, como non podía ser de outra maneira. Logo. Para falar da Ponte de Rande hai que botar a vista atrás a finais dos anos 70. Que foi, Julio, no seu momento a construción desta ponte? Bueno, yo fui convocado como un vocal para elegir cuál de las ofertas de proyectos para el Puente de Rande era la más adecuada. Se presentaron 8 proyectos al concurso. Yo era entonces bastante joven, en el año 73. Entonces, para mí aquello fue una especie de actividad extraordinaria. En aquel momento, ¿había alguna megaestructura que se le pudiera comparar en Galicia? Bueno, no, por supuesto, ni en Galicia, ni en muchas partes, ni en el mundo, porque si se hubiera construido en el mismo momento de que se hizo el proyecto, en el año 73, hubiera sido récord del mundo, de la dimensión, de la distancia. Lo que pasa es que, como luego no se terminó hasta el 77, 78, en ese intervalo muchos puentes aparecieron ya con luces más grandes. Obviamente la obra es una obra de las mayores de España y permanece como la segunda por el momento, o sea que está muy bien. Sí. En el momento de la construcción de ponte, bueno, de antes, cando ese xurado decide que se faga este diseño, ¿por qué elixe este? En aquel momento las circunstancias eran, primero, económicas, porque había otros proyectos quizá un poco más bellos, pero eran muy comprometidos desde el punto de vista constructivo, con muchos problemas. Y claro, la fiabilidad de los proyectos también cuenta mucho. Claro. Y luego el diseño es un poco pues, severo, agrio. La disposición de cables no está bien ordenada, es un poco confusa, ¿no? O sea, no es una obra verdaderamente paradigmática. Mediados de decembro de 1973. Comezan as obras da ponte que uniría Vigo e Pontevedra por autoestrada. 4 anos case xustos tardaron. O 1 de decembro de 1977 complétase a ponte, que, por certo, non se cruzou ata o ano 81, porque o resto da autoestrada aínda non estaba completa. Julio, que innovacións tivo a ponte de Rande? Bueno, como innovación fundamental está es la primera vez que se utilizaba en España y en gran parte de Europa un tablero mixto, que es una colaboración simbiótica entre los sistemas metálicos de acero y la utilización combinada y conectada con una parte de hormigón. O taboleiro é, para entenderlo axiña, o que sostén a calzada. Aquí, por onde pasan os coches. É mixto porque mestura formigón na parte superior e aceiro na que mira a auga. Isto que agora é máis habitual. Nos anos 70 era todo un reto, xa que daquela as pontes atirantadas eran todas de aceiro. O resultado da mestura, unha construción
máis sinxela e un taboleiro máis seguro, que pesaba, iso sí, 6.000 toneladas. E que dificultades atoparon á hora de construir esta ponte? A la hora de construir, la única dificultad que hubo respecto a lo proyectado fue que el terreno no respondía exactamente a los datos que los ensayos previos de las sondas de control habían determinado. Y por lo tanto, hubo que cambiar el sistema de cajón por un sistema de grandes pilotes que se apoyaran en la roca. ¿Qué se atoparon baixo auga cando comezaron as obras? Pois, ademais de moito lodo, grandes rochas que non estaban consolidadas. Así que decidiron cambiar o sistema de caixóns polos pilotes. 192, cada un deles de 2 metros de diámetro, ben rodeados de cemento baixo mar. Introdujo un coste adicional no previsto, sin embargo, ha servido como una magnífica aportación a la ampliación. Las pilas estaban muy bien definidas, diseñadas con holgura, y además, como en el paso del tiempo el hormigón de esas pilas incrementa su resistencia, es una de las propiedades del material hormigón, pues cuando llegó la hora de la ampliación era más resistente que al principio, y también, junto con las dimensiones de la pila, nos permitió no tener que tocarla en absoluto. Que non hai mal que por ben non veña, ainda que se tardara uns anos en comprobarlo. Custou tanto facer as pías de finais dos 70 que na ampliación non houbo prácticamente que nin tocalas. Malia co peso que teñen que soster agora, é case o dobre. ¿Hay algún segredo sobre a ponte que se poda revelar? Yo creo que no hay ningún secreto. Lo que sí hay algo, dado que la pila tenía capacidad resistente suficiente, el que las nuevas cargas y las nuevas familias de tirantes cargaran en la pila, que no fuera una solución con dos elementos aislados que transmitieran esas cargas a cada uno de los fustes. Me pareció que había la necesidad de hacer una unidad global que le diera una mayor prestancia, una mayor elegancia a la pila en conjunto, y que a la vez marcara claramente que una vez que ha transmitido esas cargas, la propia pila antigua ya es ella misma la que soporta todo. Non me digades que non fala con paixón desta ponte. É como un neno para ela. Agarda un segundiño, Diana, que vou tentar camiñar pola historia da ponte. Desde aquel día de inverno de 1973, no que xa vos dicen o que lles custou apoiar a ponte na auga. Como foron medrando os pilares ata case os 120 metros de altura. E vedes aí que sinalamos onde se apoiaron as grúas para os traballos de ampliación que se fixeron sen deter o tráfico. Desde aí foron medrando os 2 taboleiros novos, un a cada lado dos pilares que se sosteñen con 80 novos tirantes que nacen nesta nova funda metálica que cubre os pilares. Quitadelle o plástico primeiro, e apartade agora tamén a cuberta de zinc. E aí vedes o formigón, que era líquido cando puxeron, pero agora protexe fortemente os cables, entre 33 e 91 entrelazados. Facémoslle unhas coxegas a ponte, para tensionala. Con 4 grupos de cables, esa forza, esa tensión, repártese mellor que cun só. E ben ancorados, nin tensión, nin nervios, fan tremer a ponte. Nos baixos desta ría de Vigo están afundidos os galeóns da Prata, o maior tesouro que cruzou xamais o Océano Atlántico. Un montaje en blanco es hacer coincidir cada una de las piezas que tiene que venir a la obra previamente para garantizar que el ajuste es perfecto y milimétrico. Colocamos camiones cargados de entre 36 y 38 toneladas tanto de un lado como en el otro. Cando pensamos na ría de Vigo, o primeiro que ven á cabeza son os seus elementos máis visibles. As illas Cíes, a silueta de Rañaceos de Vigo, a ponte de Rande.
Pero esta ría es tan interesante por lo que se ve como por lo que no se ve. ¿Cómo que o que no se ve? Pero ti en qué programa crees que estás? Aquí no hay o que no se ve. Así que abrí de moitos ollos que ides no querer pecharlos más. Eduardo, no te queixarás del lugar o que te trouxemos aquí para falar da ría. Non teño queixa, Enseada de San Simón, a Illa de San Simón aí ao lado, a Ponte de Rande, este sol, isto é unha maravilla. Pues parece que quedou boa tarde para falar da historia da ría de Vigo, porque sobre esta ría hai moitas historias, moitas lendas, pero que teñen de certo? Bueno, moitas delas teñen unha base de realidade. Por exemplo, moi importante, a da Batalla de Rande. Contame, non é lenda, é historia. É historia, pois é, está pois, verificado. Claro, unha das grandes batallas navais da historia da humanidade, non? Que tivo lugar aquí, onde estamos agora mesmo. Nos baixos desta ría de Vigo están afundidos os galeóns da Prata, acubillando tamén aínda algunhas desas riquezas que trouxeron de América en 1702. O maior tesouro que cruzou xamais o Océano Atlántico. A Batalla de Rande foi aquí, pero naceu longe, na Habana, en Cuba. Alí esperaban tempos seguros para cruzar o Atlántico. 1702, decidiron facelo. O 24 de xullo partiron escoltados por buques franceses. Ata as Azores, sen problema. Pero alí souberon do asedio de Cádiz polo exército anglo-holandés. Así que a flota das Indias decidiu poñer rumbo a Vigo. Aquel día, o 22 de outubro de 1702, unha escuadra combinada de Inglaterra e Holanda entraron pola boca sur das Illas Cíes para capturar a escuadra de galeóns que tiñan pois, a plata que viña de América, escoltados por buques de guerra franceses. Que quedou aquí? Algo. Dunha banda, quizáis, o todo o estraperlo, as riquezas que viñan de América sen declarar, xa daquela había moito caco, moito defraudador. Claro, entón, moito tunante. Bueno, claro, moito tunante. E, de feito, bueno, que hai un ilustre que estivo aquí onde estamos nos agora. Quén? Eu, ás veces, penso que segue a vir por aquí, que todos os anos nos visita. Pois probablemente aquí abaixo este agora o Capitán Nemo con Nautilus. Porque na novela, na ficción, Xulio Verne explica que este aquí estaba, en San Simón, na Ría de Vigo, a caixa de caudais coa que o Capitán Nemo financiaba as súas misións. Todos os anos viña aquí a recoller os cofres dos tesouros dos galeóns de Rande para, bueno, para ter cartos para as súas aventuras. De feito, que aquí onde estamos agora, nesta ensenada de San Simón, se presentaron os maiores adiantos técnicos do submarinismo. Mira, no ano 1960... Por isto de ir buscar sí, os tesouros. Pola cobiza, que é sempre un motor importante. Cando hai cartos claro, a xente... O que moven o mundo, así, ¿no? Claro, non falla. Entón, no ano 60 do século pasado, 1960, nos finais dos anos 60, vi unha expedición que estreou aquí os traxes de Homer Ra, eses que vimos a Custó, sabes, o mundo sí. Submarino e tal. Sí, bueno, sí. Pues eses traxes con aletas, dos primeiros sitios do mundo onde se empregaron foi aquí. Pero antes, xa no século XIX, aquí se estreou, por exemplo, a iluminación eléctrica submarina, a primeira campá, os traxes de mergullador con equipos autónomos de respiración, os grandes adiantos técnicos do mergullo, do submarinismo no mundo, se teñen estreado aquí, neste recuncho da Ría de Vigo. Estou flipando con isto das batallas. Explícame como foi, que pasou, como se desencadenou. Pois mira, para pensar por que chegamos aquí, porque unha das máis grandes batallas navais da humanidade chegou a esta ría de Vigo, hai que viaxar a todo ano 1700. 1700 desátase a Guerra de Sucesión. E bueno, esa guerra enfrentou sobre todo a un bloque que era Inglaterra e Holanda e outro bloque era Francia e España. Por esa razón, os galeóns de Rande, os galeóns que chegaron aquí, tiveron que estar como casi que dous anos no porto da Habana sen poder regresar de América, porque había unha flota, varias flotas británicas que impedían, non? O paso de piratas e tal. Que pasou? Que eses galeóns zarpan en 1702, dous anos despois de acumular riquezas, ¿sí? E aparece unha flota inglesa e holandesa que estaba atacando Cádiz, entérase de que se acubillan aquí en Vigo, e veñen a tomar ver, ese tesouro. Collen, a tomar sí. ese tesouro. Cando a eso das 2 da tarde un refacho de vento comezou a verse un pouco, pois pues claro, o que podían ver os veciños de aquí era nunha media lúa formados os buques de guerra franceses apuntando cara fora da ría. Luns, 23 de outubro de 1702. Centos de barcos ingleses e holandeses. Din que máis de 13.000 homes comezan o ataque.
E nada, a iso das dúas da tarde, aproveitando un refacho de vento, o Torbay, un deses barcos ingleses, ao mando do capitán Hobson, conseguiu rachar cunha cadea que tenderan onde hoxe está a Ponte de Rande, non? Tenderan unha cadea aí. Rachou esa cadea, comezou a disparar, desatouse realmente o inferno, non? Despois da toma de dúas pequenas fortificacións, preto de Rande, comeza o ataque por mar. O buque inglés HMS Torbay é o primeiro que racha coa cadea defensiva que tenta protexer Rande. Conseguiron entrar tamén brulotes en lapas, non incendiados. Pois un tipo de barcos que levaban brea, material moi inflamable, e que os lanzaban como se fosen, pois como un coche bomba. Que un mala coche, idea, pero non? Pero un coche bomba no mar daquela época, claro, os lanzaban contra os buques, provocaban graves incendios. Se chegaban a Santa Bárbara, pois estaquizábase o buque en mil astillas, non? Pois nada, todo iso foi o que pasou. A batalla durou prácticamente unha hora, nada máis, pero deparou en un mar en llamas, non? Ardía o mar, como dicíamos antes. E así naceu, sobre todo, a lenda, que é o que quedou para sempre. Un mar en chamas. E os galeóns, co tesouro, no fondo do mar. Malia que algunha versión histórica fala de que parte da riqueza que viña de América xa fora descargada cando souberon da presenza dos atacantes preto desta ría. O único certo, levarna ou durma baixo a auga, é que ninguén soubo nin sabe nada dela. Aquí abaixo debe haber agora mesmo como uns 20 buques que están agora mesmo todavía no fondo. Aquí afundidos, pero aquí afundidos, atopáronse restos, está verificado isto. Moitos restos, de feito, na propia cidade de Vigo podemos atopar algún monumento no que aínda se expoñen os canóns, as áncoras gigantescas daqueles buques, áncoras de 5 ou 6 metros de alto, que xa nos falan da grandeza, non, daqueles barcos. E logo, por parte inglesa e holandesa, pues, calculamos uns 100 buques, entre eles, os dous máis grandes buques de guerra daquela época, o inglés de Royal Sovereign, un 4 cobertas armado de canóns, un buque terrible, e os 7 provinces holandés. Eran os grandes buques. Bueno, podemos imaginar o medo que pasou a xente, os nosos antergos, cando aquel día de outubro de 1702 viron aparecer todo aquilo. Si houbo alguén que soubo sacar partido da riqueza gochada, Julio Verne, sí, o escritor. As súas 20.000 leguas de viaxe submarino teñen moita vida aquí. Ben, pois aí temos o Capitán Nemo, nesa estatua. É o Capitán Nemo. Sí, sí, é o Capitán Nemo que estivo nesta mesma abadía de Vigo, neste, como reflito capítulo de 20.000 leguas baixo dos mares. Esta escultura recorda ese capítulo da relación estreita que esta ría ten co escritor de Nantes. E por que lle gustaba tanto a ría de Vigo a Xulio Verne? Gustáballe por unha cousa. Xulio Verne sempre escribía documentándose moitísimo. Era un ávido lector de xornais e de revistas. Ajá. Entón, daquela, no ano 1968, cando comeza a escribir 20.000 leguas baixo dos mares, está a ler que en Vigo hai unha expedición de Hipólito Maguén que está a tentar rescatar os tesouros dos galeóns, non, estreando adiantos técnicos. E logo el se inspira en iso para escribir a súa novela. Os buzos, os mergulladores do Nautilus, por exemplo, empregan os mesmos equipos de respiración e as mesmas lámpadas eléctricas que se estaban a utilizar nese momento, 1868, na ría de Vigo. Outro dos lugares misteriosos, enigmáticos, con moita historia da ría de Vigo, o que temos aquí ás nosas costas, a Illa de San Simón. Desde logo, bueno, é unha pequena maravilla, non? É como alfalla da toda a ría de Vigo, aquí escondidinha, non? Agochadinha no fondo, e tal, é unha illa fantástica, que ten unha historia increíble. Aquí cantou Mendiño, non, as ondas do Mar de Vigo, asedíame unha illa de San Simón, ese poema trovadoresco, non, ou sea, que xa tiña a súa historia no século XIII. E como comezou a historia de San Simón, que sabemos dela? Pois nada, que sabemos que era unha illa que tivo na Idade Media pois dous mosteiros importantes, unha illa na que cantaban os trovadores, como dicíamos antes, e que logo pois asistiu a episodios históricos como a Batalla de Rande, e antes dela aos dous ataques que o corsario Francis Drake fixo a ría de Vigo. Máis tarde se converterá, será un momento clave da illa de San Simón, que se converterá en Lazareto.
un lugar onde os barcos tiñan que pasar unha tempada, as tripulacións tiñan que pasar unha tempada para comprobar que non traían doenzas graves e tal, que contagiasen a poboación. Oxe, por sorte, non ten nada que ver. Non, afortunadamente, oxe, é unha maravilla a Illa de San Simón, porque é un centro cultural importantísimo, onde, ademais, pois cada verán podemos asistir ao Festival Sin Sal, un festival de música moi orixinal, onde se celebran congresos. A illa é un espello da vida que a rodea. Cando non había moita vida ao redor, imaginado o espazo, todo natureza. Imos darlle ao reloxo da historia para diante. Idade Media, San Simón foi un centro monástico, primeiro habitado polos templarios e logo polos franciscanos. E por aquí pasou tamén o pirata máis famoso dos piratas, Francis Drake. En 1838, converteuse nun dos lugares máis importantes do porto de Vigo. Por qué? Porque foi o lugar da cuarentena. Os navíos tiñan que parar aquí para asegurarse que só traían o que se vía. E non enfermidades da outra parte do mundo. Ata hoxe que o espello reflíctenos a nós. Bueno, a Alicia. Eduardo, hai algún segredo máis da Ría de Vigo que deberíamos saber? Pois mira, a Ría de Vigo está xusto en fronte da cidade de Nova York, pero a que se parece a Baía de San Francisco, porque temos un ponte como unha ponte, como o Golden Gate, é unha illa que podería ser a illa de Alcatraz. Ou seja que... Efectivamente, hai aí unha similitude. Paralelismo, sí, señor. E non está aproveitado isto. Temos que vender máis o que temos aquí, este tesouro. Ou o mellor non, eh? Mellor que quede para nós, que... mellor que non saiba, mellor que non saiba. E de vacacións a outro lado, que aquí estamos moi ben. Efectivamente. Estadesme pedindo que faga o que estou entendendo. Veña, como quedaría o Golden Gate no Estreito de Rande? Sobralle un pouquiño, pero poderíamos axustalo. A Ría de Vigo non é un lugar calquera. Nela temos a cidade máis poboada de Galicia, paraísos protexidos, como as Illas Cíes, lugares de interese cultural, como San Simón. Aquí a vida non para de medrar e de cambiar. E para sustentar todo isto, só hai unha clave, a adaptación. A última gran obra que se fixo da Ponte de Rande foi a ampliación de carrís. Era necesaria, Álvaro, esa ampliación? Era moi necesaria. Sí. Ya por el año 2005-2006, la verdad es que la autopista entre el Morrazo y Vigo estaba prácticamente colapsada, sobre todo durante los meses de verano. E cal era o objetivo da obra? El objetivo era, sobre todo, permitir una mayor capacidad de tráfico en la autopista. ¿Cómo se fixo? Bueno, el planteamiento es, el puente de Rande tiene cuatro carriles, dos de ida, dos de venida, para ampliar la capacidad le añadimos uno. Como son la plataforma del puente es muy estrecha para meter uno más, pues lógicamente hay que sacarlo por fuera de las pilas. Fuera, claro. Y para sacarlo por fuera de las pilas lo teníamos que colgar de las pilas existentes, es decir, como estaba el puente en su origen, pero con una nueva familia de tirantes que son los que podemos ver ahora. Álvaro, comentabas que a ampliación de carrís foi fora da ponte. Tería súas dificultades esta obra, non? Sí, por supuesto que tenía dificultades. La maior dificultad foi, sobre todo, hacer la ampliación en un puente que estaba en uso. Es decir, manteniendo en todo momento el tráfico, ¿no? Eso es, porque hubiera sido un desastre haber tenido que cortar el puente durante las obras, y se consiguió. Álvaro, sorpréndeme moito o tema dos materiais. ¿De onde viñan? ¿Cómo os traían? Los materiales venían desde fuera del entorno de la obra. Dado que aquí no podíamos trabajar ejecutando esos materiales, dado que teníamos que mantener el tráfico, todas las piezas metálicas que hemos colocado en la ampliación vinieron por partes segmentadas, una mitad desde La Coruña y otra mitad desde Carballo. Una vez que llegaban aquí, ¿cómo os transportaban? Llegaban aquí en camiones, en transportes especiales, y se llevaban a un puente que está aquí al lado, el Muelle de la Piedra. Entonces ahí se preparaban y se montaban en pontonas. Las pontonas son una especie de barcos que sirven para transportar grandes piezas. Esas pontonas se remolcaban hasta justo debajo del puente, donde iban a ir las pilas, y se izaban mediante cables. Y una vez arriba, pues se atirantaban y se soldaban al anterior. Refacer a ponte sen que os coches se paren, sen deter o tráfico. Esa era a norma.
é o reto. Así que nada de materiais pesados en riba. Todo tiña que chegar por mar. Ata esas plataformas ao carón das pilas nas que se montaron grúas de 123 metros de altura, ascensores e cables para que todo subira con moito cuidado á parte superior do ponte. E como conseguíades que coincidiran? Bueno, efectivamente, la coincidencia de las piezas es muy importante. Obviamente no se dejaba una pura coincidencia cuando llegaban aquí en obra, sino que en los talleres metálicos, antes de salir, se hacía lo que se denomina un montaje en blanco. Un montaje en blanco es hacer coincidir cada una de las piezas que tiene que venir a la obra previamente para garantizar que el ajuste es perfecto y milimétrico. Un momentiño, que a cousa é máis complicada do que falades. Cada doela que agarra os novos carrís é unha megaestrutura de 47 metros de longo, 8 de ancho e 180 toneladas de peso. E hai que colocalas milimétricamente cunhas inmensas grúas que se colocaron no alto das pilas. Un traballo para enxeñeiros costureiros polo cuidado e mimo co que hai que facer cada paso. E falanos un poquinho da ficha técnica. ¿Cantos operarios traballaron na ponte? Bueno, aquí en el puente, yo creo que aproximadamente en los momentos de mayor actividad pudo haber casi 200 personas. Pero no es solo la gente que estaba trabajando aquí, sino que como todas las piezas se traían desde el exterior y se montaban aquí en la obra, en algunos momentos había hasta 500 operarios involucrados entre aquí en la obra, talleres metálicos, etcétera, etcétera. ¿Canto duró ahora? Desde que se montó la primera parte de la pieza metálica que está sobre las pilas hasta que se terminó, fueron 16 meses. ¿Qué materiales y técnicas se utilizaron? Bueno, pues básicamente hormigón y acero. El hormigón para todo lo que son los tableros de las nuevas calzadas de ampliación y prácticamente el resto de la estructura es acero. ¿Qué innovación, Steve? Bueno, yo creo que la principal innovación es precisamente la ampliación de un puente atirantado, porque hasta donde conocemos es la primera vez que se hace en el mundo. Y además con la dificultad de mantener en todo momento la circulación en el puente existente. ¿Con qué se podría comparar a nivel técnico esta ponte derrante? ¿Hay otro en el mundo comparable? Comparable, como digo, no lo hay, no lo hay. Quizás el hito más importante que se podría comparar, con el que se podría comparar, es precisamente la propia construcción del puente original. ¿Hay previsión de una nueva ampliación o no? El puente es generoso y, ¿sí? Es generoso y todavía nos permite ampliarlo un poco más, ¿no? Entonces, actualmente se están haciendo estudios pues, para ver la viabilidad de esa ampliación a un segundo carril. ¿Podría ser posible? Podría ser posible. Increíble. Podría ser posible. ¿Sería posible isto? Poñer dous carrís máis e chegar ata 8? Sí. De feito, xa hai estudos en marcha e non habería máis que replicar o proceso construtivo desta última ampliación. Unha das ideas que se barallan é que un deses novos carrís chegue case ata o centro de Vigo. Estou aquí con Ana, debaixo do tabuleiro da Ponte de Rande, e non sei moi ben por qué. Contame onde me levas e por qué levo isto. Bueno, esto es necesario para circular por la autopista. Vale, pero ¿no? ¿Casco? ¿Dónde voy a caer? Y el casco no, simplemente es porque ahora tenemos que acceder lo que es a la parte interior de las pilas, que son visitables, para poder subir a la parte superior del puente y así contemplar, lo primero, las vistas maravillosas que hay aquí y luego lo que son los trabajos desde altura, donde hemos estado la mayor parte de las obras. Pues nada, pues hay que ir, vais, ¿eh? Cuidado con la cabeza aquí, el casco simplemente es porque hay que tener cuidado con estas partes. Ahora aquí, tienes que agarrarte. ¡Ay, por favor! Y vamos para adentro. Es sencillo, ¿eh? Y es pequeñita la escalera. Está un poco oscuro. Pero ahora doy la luz yo. Ah, vale. Bueno, mamá, chao, gracias por todo. ¿Y subes aquí muy a miudo, Ana? Pues la verdad que es durante la obra prácticamente casi todos los días, pero para la obra no se subía por el interior.
porque tuvimos colocados ascensores. Y ahora, pues durante la explotación, pues ya vamos menos. No sé a cuántos metros estamos, pero ya hay una altura considerable, ¿eh? Sí. ¿No puedo mirar para abajo? Bueno, hoy hacemos un poco de deporte. La pila, si observa, según vamos subiendo, como que es más estrechita. Ah, sí. Más ancha en la parte de abajo. Y según subes, pues se va estrechando un poquito. ¿Y esto por qué? Porque la parte media es, por así decirlo, la parte más débil de la estructura. Sí. Entonces tiene que ser más ancha. Ajá. Y más robusta. Aquí hay que subir a gatas. Cuidado con los... Ay. Y ya. Cuidado con los cables. Sexto, sexto. ¡Mi madriña! Y ya estamos en el mirador. Lo que le llamamos el mirador de... Ya ves la... Este mirador, pues no está mal como mirador, efectivamente. Muy bonito. Recoñezo que valeu a pena o esforzo, as 300 escaleiras ou cantas foron? 320. Ben, está ben a vista dende aquí, dende o mirador, a verdade que non está mal. A canto estamos? Estaremos unos 82 metros desde o nivel del mar. Metros. Non está mal. Ti traballaches aquí nas obras de ampliación da ponte, non? Sí, contame un pouco como foi esa experiencia, que foi para ti? La experiencia foi dura. Dura, non? Reconozco que foi un trabajo moi complicado. Pero se hizo sencillo por la gran cantidad de profesionales que hubo aquí. ¿Y hay alguna anécdota, algún secreto que se pueda contar de esta ponte, del tiempo en que te trabajaste en ella? Pues como anécdota puedo contar que justo a una semana de realizar las pruebas de carga, la prueba de carga estática... Sí. ¿Qué hizo? Eso pues consiste en colocar en todos los carriles nuevos. Colocamos camiones cargados de entre 36 y 38 toneladas. Ajá. Creo que fueron del orden de unos 40 o 50 camiones, no recuerdo exactamente el número. 40 camiones con 38 toneladas cada uno. Cargados en tanto un lado como en el otro. Y justo una semana antes de realizar esa prueba, tuvimos una prueba natural. Y es que tuvimos la ciclogénesis Ana, el temporal Ana, donde registramos vientos de cerca de 120 kilómetros hora, la verdad, y el puente ni se movió, ni se enteró. O sea, la verdad es que tuvimos una prueba natural antes de ponerla en servicio, que como anécdota y como experiencia, pues vimos que funcionaba todo perfectamente. Muy conveniente, ¿no?, además. Sí, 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 justo antes, ya digo, una semana antes de realizar la prueba de carga. E dis que non se move a ponte. Eu tiña entendido que sí que había unha oscilación, que ten que haber unha oscilación posible, sí, o algo sí, así. Sí, sí, sí. El puente tiene una oscilación, que es vale. La oscilación natural, la que tiene que tener, todas las estructuras lo tienen. Sí. Incluso el tablero adosado también tiene su movimiento. E que isto para a xente de letras como a min, nos causa un poco de impresión. Sí, no, de que se muevan eso es las normal, pontes. Eso es normal. Es normal, es correcto. Todas las estructuras se mueven. Imaginade o examen máis importante da vosa vida. Pois algo semellante aconteceu aquí, na ponte. Precisaron 68 camións, cun peso cada un deles dunhas 35 toneladas. E foronos repartindo pola estrutura, en grupos diferentes. E mesmo chegaron a poñelos todos xuntos para comprobar que a nova ponte cumpría. E foi con nota en resistencia e deformación. Sei que respiraron algo máis tranquilos que ti aí arriba, Alicia. E para ti, que esta ponte? Que deixate algún récord especial ou non sei? Hai enxeñeiros que din que as súas obras son como os seus fillos ou algo así, non? Sí, recordo que sí. Sí, non? Deu tanto traballo como un fillo ou non? Bueno, yo tengo un niño pequeño y tengo que reconocer que casi ahí, más, ahí, ¿no? Más incluso. Venga, Ana, pues muy bonito el mirador, pero tengo que baixar ya. Vale. Vale, pues nada, así nos que vamos. Imos. Ti diante, que voy vale. Agarrándome por aquí. Ay, Alicia, isto é vida, ¿eh? Pues sí, non está nada mal. Barquiño, unhas boas vistas, a ría de Vigo. Ademais, estamos diante da segunda ponte mellor do mundo. É unha ponte que marcou un antes e un despois na vida da xente da contorna, porque isto non ten nada que ver co que era antes. E, ademais, na ría de Vigo hai unha chea de tesouros afundidos, que os saibas. Non sei, se un día vas escasa de cas,
Puedes bucear un poco a ver qué atopas. A Illa de San Simón también ten muitísima historia e misterios e cousas fascinantes que descubrir e que non temos nin idea do que temos. A verdade que non, e Galicia está chea de segredos, de tesouros, efectivamente. É unha maravilla. Despedimos o programa ou non despedimos? Pois sí, nos imos quedar aquí a tomar o sol, que quedou moi boa tarde, e vémonos no seguinte episodio de Desmontando Galicia. Ata logo! Persoa que foi clave na construción desta ponte. Ña, ña, ña. Que foi, que no. Non sei se lo tienes claro, Chea de tesouros, de cousas que haber aquí abaixo. Non digas ver. Te digo rescatar. Voy. Hernández en A4.2, toma 1. Vale, me queda una cosita. Oh, ya, ya, pues. Estoy quedando. Ay.